Vinergi, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Vinergi é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Vinergi, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Unha máis, non? O sea, coa incertidume de sempre, de todos os anos, pero en realidade son moitísimos anos facendo vindimas e non ten por que ser moi diferente as demais, non? Este ano a calidade da uva é fantástica, o estado sanitario é fantástico e esperemos que o tempo non estropee e unha planificación a curta no espacio. En 6 días queremos meter uns 600.000 kilos de uva e zanjalo rápido para poder empezar a traballar rápido en bodega. Bueno, as datas, ainda que é a máis temprana de toda a historia, o sea, viñémonos ao 5 de setembro, pero por un día, vamos, é a máis temprana da historia, ao final veuse dar unhas datas máis ou menos normales, non? Sempre hai os agoreiros que xa en agosto se lles acaba xa a vida e tal, pero bueno, o sea, está últimamente non pasa da decena de setembro, entre o 10 e o 12 son unhas datas normales para empezar e, bueno, estamos uns días antes, pero menos dunha semana. Ao final as variacións que se producen non son de máis dunha semana nunca. É un calendario moi homoxéneo. O sea, isto de andar a interrumpir e tal, cada un na súa casa pode facer o que queira, pero nós non o vemos así, non? Unha vez que nos poñemos, agora queremos ter un equilibrio e unha homoxeneidade de meter prácticamente 100.000 kilos diarios, non? E nunha semana temos a vindima liquidada. E esa semana que hai, o sea, do primeiro ao sexto día, eso dache para ter unhas quendas para corrixir un pouco as diferencias de maduración que hai dunhas parcelas a outras ou duns provedores a outros. O reparto da uva na parra, a cantidade é moi boa, a carga moi boa, moi ben distribuída, o estado sanitario moi bo, a saúde do grao moi bo e ben hidratada con estas choivas lixeiras dos días anteriores, pois a verdade dá gusto, facilita moito as labouras e apunta un ano dunha calidade alta. Foron choivas cortas e veu moi ben para hidratar, a uva non estaba sufrindo, non estábamos vendo estrés hídrico, pero isto venlle moi ben para hidratar, para a saúde vegetal da propia uva.
foi pouca e todos os elementos son favorables, e non hai atisbo de botrite por ninguna parte, o sea, se lle cae na xusta medida e nos tempos e tal, o sea, ten efectos moi beneficiosos, non? E eu creo que este ano cadrou ben, esperemos que non se torza ahora a climatoloxía e que o complique, non? Pero para marcar o inicio da tempada dos traballos coincide bastante ben, a verdade. No parámetro de acidez que un pouco que nos descontrolaba sempre, non? Porque cando alcanzabas esa acidez en grado xa estaba disparado, había xente que empezaba xa co grado moi baixo, pero despois tienes unha acidez de alta, e hai un equilibrio bastante bom. E tampouco fai falta unha graduación altísima, depende tamén dos mercados, pero mira o que está pasando en Estados Unidos, pero o mercado saxón, o sea, o mercado de Reino Unido, que é un dos máis importantes para nós, a carga impositiva é máis alta se os viños alcanzan 13 grados, non? O sea, o que culturalmente aquí en España un dato moi positivo, pode ser unha barreira noutros mercados, non? E nesos parámetros, pois, estamos nos movendo con un equilibrio moi bo este ano. O queño branco virá ao final dámoslle unha semana máis, estánse facendo os muestreos, aconsellan esperar un pouco e primeiro pecharemos o que é a línea de albariños e despois farémolo por separado a continuación, pero bueno, estamos falando dunha explotación de que non chega ás 2 hectáreas. Eso supónnos un día de traballo, o sea, non nos altera o cronograma. O que pasa é que a incertidumbre tamén se aumenta cando ves que chove e é unha variedade que pode ser un poquinho máis delicada en torno á botrite se se prolongan as choivas e entra o frío, pero bueno, o estado sanitario das parcelas en xeral é bo para todas as variedades este ano. A nivel de campo foi unha campaña, hoxe en día hai moita profesionalización, moita atención e foi unha campaña sin demasiados problemas, o sea, foi unha campaña bastante plácida, pero bueno, sempre hai incertidume, pois planea un pouco sobre o viticultor, non? E despois saber cando paras de dar os tratamentos, as quendas de tratamentos, un pouco facer un exercicio de responsabilidade, sostenibilidade, e que che dé para chegar a unhas fechas normales a primeira quincena de setembro con estado ótimo da uva, con totales garantías e, bueno, sempre queda a incertidumbre. Tivemos un verán excesivamente caluroso, non me atrevo a decir seco, porque, bueno, os manantiales resistiron e tal, pero sí que foi en demasía caluroso, 40 días sin chover na nosa zona. Pero máis que eso, o medo ao que poidera pasar, pois o que foi o desenrolo foi perfectamente normal.
Estou de acordo, o que non estou de acordo é cando se lle chama excelente a todas, non? Pero, entonces, excelente, eu creo que excelente é cando é algo fora do normal en sentido positivo, non? E creo que sí, podemos estar na antesala dunha colleita realmente excelente, sí. Fainos falta ademais, non? O sea, despois de 2 campañas con a comercialización con pico alto, moi bo, temos que facer a previsión para o ano seguinte e xa hai moitos acordos comprometidos e, lóxicamente, o sea, unha das cousas boas que ten que se adiante a campaña, a cosecha, se ten algunha boa, é que, bueno, podes traballar con máis horas de luz, e, bueno, solápase un pouco cas campañas comerciales do verán, pero é mellor traballar en setembro para a realización da vendima que meterte máis no outono, na noite e tal. E despois os procesos serán completamente normales, eso está todo previsto, planificado, os equipos técnicos están de volta e media co tema e será procesar para ter rapidamente unha añada xa disponible no mercado así como arranque, porque además agora as campañas de promoción en feiras xa nos están chamando os primeiros días de febreiro. E hai que facer a presentación da añada, ainda que despois a queira repartir moi ben, ou añejar os viños, ou ter viños de garda, pero hai que andarse rápido en bodega, sí. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Ouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Ouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. A vendima en Rías Baixas atrae a amantes do viño e a profesionais do sector, tanto é así que a semana pasada 5 prescritores procedentes de Estados Unidos percorrerona polas diferentes subzonas. A súa viaxe comezou na sede do Consello Regulador, onde participaron nunha charla de introdución a esta rexión vitivinícola e unha cata de diferentes marcas da denominación de orixe. Procedentes de Miami, Nashville, Nova York e Oklahoma, estes profesionais coñeceron adegas e viñedos durante un momento tan importante como é a vendima en Rías Baixas, onde visitaron un total de 10 adegas de diferentes tamaños e con viñedos con distintos sistemas de condución, como o emparrado e a espaldeira. Deixáronse empapar da cultura vinícola de Rías Baixas co seu minifundio. Destacaron o traballo que se realiza dende as adegas de Rías Baixas a través dos técnicos de campo, controlando e asesorando os propietarios de cada parcela durante todo o ciclo vitícola, así como no momento idóneo de maduración. Tamén asistiron a entrada de uva na adega da man dos enólogos na elaboración dos viños de Rías Baixas. Visitar por primeira vez esta zona e, ademais, neste momento permitiulles comprobar que toda a recollida da uva faise a man, así como probar uvas de diferentes variedades autóctonas mostos en distintas fases de fermentación e, como non, ver diferentes elaboracións monovarietais e plurivarietais de Rías Baixas. Sorprenderonse moito cos tintos da DO, os que auguran un bo futuro nos seus mercados. Tamén tiveron tempo de gozar da gastronomía local acompañada destes viños atlánticos e puideron facer un parón no seu percorrido para visitar o Castro de Santa Tegra e o Casco Antigo de Vigo. Estados Unidos é o primeiro mercado exterior de Rías Baixas. As súas vendas representaron en 2024 máis do 35% do total das exportacións, acadando os 2,9 millóns de litros en volume e os 23,5 millóns de euros en valor no pasado exercicio, con incrementos do 15% e de case o 14% respectivamente. Ademais, o continente americano é o que máis viño desta denominación de orixe galega importa e actualmente 88 adegas da denominación venden nese mercado. Estados Unidos foi o primeiro país en contar cun plan promocional propio nesta denominación de orixe. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar.
Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. A Ruta do Viño Rías Baixas prepara unha nova edición da súa cata de vendima. Trátase dunha experiencia completa arredor da elaboración dos viños de Rías Baixas, dende o inicio ao final. Unha proposta que vai ter lugar en Pontevedra, no Pazo de Mugartegui, o vindeiro día 19 de setembro. Para darle el colofón final, ¿no?, a todas estas actividades que organizamos en el mes de septiembre con motivo de la vendimia, entendíamos que había que hacer también algo en la zona de la subzona del Salnés, y queríamos cerrar ese septiembre con una cata de vendimia, ¿no?, una cata que llevamos realizando ya varios años, el viernes 19 de septiembre en la sede del Consejo Regulador en Pontevedra, en el Pazo Mugartegui, con la idea de eso, de acercar la gente que no pueda haber ido, que no haya ido a bodegas, acercarle un poco la vendimia a Pontevedra, ¿no? Que durante esa jornada, que dura aproximadamente 2 horas, el sumiller Nacho Costoya puede enseñarle las diferentes tipologías de uva, mostos, diferentes vinos, con la idea de eso, de poner en valor, de que disfruten, de que lo pasen bien y de que conozcan en profundidad pues este momento de vendimia en Rías Baixas. Durante esta degustación explicarase aos participantes o proceso de elaboración dos viños da denominación de orixe Rías Baixas. Una cata es una cata, quiero decir, se van a catar vinos Rías Baixas, se catan 4 diferentes vinos Rías Baixas de diferentes subzonas, de diferentes tipologías, pero antes de catar esos vinos intentamos adentrarles un poco en ese proceso, ¿no?, en cómo se vendimia, con lo cual siempre se les ofrece a los asistentes una cata de uvas, traemos diferentes catas de uvas blancas y tintas, de diferentes variedades, para que puedan degustar, catar esas peculiaridades, esas diferentes, esa riqueza que tienen nuestras uvas, para luego pasar a catar un mosto y luego ya nuestros vinos Rías Baixas. Es una experiencia, yo creo que muy completa, muy redonda, muy atractiva, que el sumiller lo hace muy entretenido y bueno, la gente sale con un gran conocimiento de Rías Baixas. A actividade contará con prazas limitadas, estará dirixida polo sumiller Nacho Costoya. Lleva más de 10 años colaborando con la Ruta del Vino Rías Baixas, la verdad es que es una persona con un gran conocimiento, pero sobre todo que engancha, que conecta muy bien con el público, con la idea de hacer una cata apta para todo el mundo, ¿no?, fácil, divertida, entretenida, pero que a la vez uno se vaya con conocimientos grandes, ¿no?, con conocimientos potentes de cómo son nuestros vinos. O sea que la idea es pasar una jornada divertida, entretenida, pero también conociendo en profundidad nuestros vinos y nuestro proceso de elaboración. Os asistentes aprenderán de forma práctica e visual os distintos factores que afectan ao crecemento da uva, así como as diferenzas entre as distintas variedades autóctonas da denominación de orixe: Albariño, Treixadura, Loureira, Pedral, Sousón e Caíño Tinto. Unha experiencia que lles achegará de primeira man a vendima en Rías Baixas, pensada para un público amplo. Yo creo que es perfecta para todo el mundo. Yo creo que el que nunca ha catado es una experiencia muy enriquecedora, ¿no?, porque aprenderá las primeras cosas, pero también alguien que ya esté más habituado a nuestro proceso de elaboración, ¿no?, a nuestros vinos, yo creo que también es una cosa entretenida, ¿no?, porque siempre tenemos cosas nuevas que aprender, ¿no?, de nuestros vinos, que son tan ricos. Entonces siempre decimos que las catas que se hacen desde la Ruta del Vino Rías Baixas no solo son para entendidos, sino para aquella gente que quiera pasar una experiencia en torno a la elaboración, que lo quiera pasar bien, que quiera disfrutar y que quiera conocer más la Ruta del Vino Rías Baixas. Como xa ven sendo habitual, estes viños maridarán con conservas de peixes e mariscos de Anfaco Cecopesca, unha organización coa que a Ruta do Viño Rías Baixas colabora de forma habitual porque, segundo indican, os seus produtos xeran valor e se complementan moi ben coa ruta. As entradas para esta actividade xa están disponibles en ataquilla.com. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Zorvec Vinabel, el nuevo fungicida para el control eficaz del mildiu en el cultivo de la vid.
su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas inexistentes hasta la fecha. La resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorbeck Vinabel en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante. Para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición.